Pero o tempo da conversa desta tarde contamos nos estudios da Radio Galega en San Marcos con Elisa Fernández Rey, que é profesora do Departamento de Filoloxía Galega na UCC. Moi boas tardes, Elisa. Boas tardes. E tamén está connosco Adela Martínez Calvo, que é doutora en matemáticas e especialista en estatística. Boas tardes. Boas tardes. Unha filóloga e unha matemática que compartides despacho no Instituto da Lingua Galega, na Universidade de Santiago. E non só compartides ese despacho, senón tamén liña de investigación. E coido que isto non sería posible de non dar polo medio a rede de investigación en tecnoloxías e análise de datos lingüísticos. Que é esta rede? Bueno, esta rede naceu da necesidade da lingüística de entrar en contacto con outras disciplinas para avanzar en determinadas liñas de coñecemento. Entón, xurdiu a oportunidade por un financiamento da Xunta de Galicia de redes. Existían relacións previas entre o Departamento de Estatística e o Instituto da Lingua Galega, tamén dos enxeñeiros de telecomunicación de Vigo con nós. Entón, o que intentamos foi buscar distintas disciplinas que de alguna maneira contribuísen aos traballos que estábamos desenvolvendo. E daí xurdiu a rede. Un deses traballos en marcha é o AMPER, que é un proxecto europeo para construir un atlas de entoación das linguas románicas. Pois sí, é un proxecto que xa ten case 10 anos aproximadamente. Naceu na Universidade de Grenoble da man dun dialectólogo moi prestixioso que é Michel Contini. A idea deste atlas é construir un atlas interactivo donde se intenten representar as entoacións, as melodías de todas as variedades románicas do mundo, tanto as europeas, desde Rumanía hasta Portugal, como as americanas, basicamente as americanas. Un proxecto ambicioso, porque supoño que para que o atlas sexa útil ten que ser comparable o que estudades nun sitio ou noutro. Exactamente, entón daí xurdiu toda unha metodoloxía encamiñada precisamente a que todos os datos fosen comparables. O que facemos é gravar ou recoller datos ou estruturas que son iguais en todas as variedades, en todas as linguas, e con eses datos ou con esas estruturas que son iguais. Suxeito, verbo, predicado. Suxeito, verbo, predicado. Básicamente, acentos, non? Que todas as, pois que sexa unha combinación de graves, agudas, esdrúxulas, exactamente igual, que dá lugar como a 63 combinatorias diferentes en enunciativa e en interrogativa. E isto gravámoslo exactamente igual en todas as linguas, o que pasa que cada unha coas súas palabras, obviamente, e despois o que facemos é comparar a melodía de todas elas. E, ademais, outra cousa que facemos é extraer as palabras e quedarnos únicamente coa melodía. Iso ímolo ver, porque, ademais, este vai ser un programa musical, unha entrevista musical. O que pasa é que vai ser musical dun xeito diferente ao que estamos acostumados a escoitar na radio. Sí, sí. Eu recoméndovos que afinedes os vosos oídos e escoitedes con moita atención, sobre todo como fala Elisa, que seguro que nos vai a dar exemplos de diferentes formas de falar o galego ao fío desta investigación. Hola, Manuel. Hola, boa. Hola, boas tardes, Elisa. Hola. Boas tardes, Adela. Boas tardes. Bueno, antes de nada, as presentacións, eu son a aboa de Einstein. Encantada. Son enviada especial do Alén a este programa. Sabedes que meu neto Alberto dizia que unha cousa entende se ven cando entende a miña aboa. Así que preparadas, listas xa. Mira, eu non sei por que percorredes o mundo para facer ese atlas lingüístico, porque con que pasedes un par de días aquí no Alén, xa o cubríades todo, que aquí temos idiomas e acentos para todos os gustos. E ademais, o idioma da ciencia é universal, que xa dicía Galileo. Bueno, cando está borracho, demais. O idioma universal son as matemáticas, Adela? A verdade é que sí. Ainda que cando Jimmy Maxwell explica as súas ecuacións, custa seguilo, E non porque sexan complicadas, senón porque o home é tato, é tartamudo. A xente iso non o sabe. O problema é logo volver tú alén a terra. Iso para min é fácil, para vos penso que
Bueno, a ver, xa veremos. En fin, eu teño unha dúbida. Vos ides por aí buscando informantes para o vosso Atlas. Non vos ten pasado que ao ver os micros se poñen nerviosos e non entoan con naturalidade? Que non lle pasa iso a xente? Que o mellor lle pos o micro e, por exemplo, un de, eu que sei, de Camariñas ponse a falar como un locutor da televisión galega. Sí, pasa con bastante frecuencia. Sobre todo o que fan é entoar como aprender unha escola. Isto ocorre moito. O que pasa é que normalmente as sesións de grabación duran unha mañá inteira e duran bastante tempo para que se afaga un pouco o micro, que se afagan a ver a gravadora e combínase o material que utilizamos, o material que é estritamente de laboratorio, con conversa e con outro tipo de cousas para que eles de alguna maneira se familiaricen e intenten facelo o máis natural posible. Pero sí que é unha dificultade bastante grande. E ás veces vos ten pasado anécdotas de casos que nunca esqueceredes, de persoas que non entraban, que se bloqueaban, sí. Que logo a cousa conta. Hai moitísimas anécdotas, non? Pero hai unha que era unha informante que non era capaz de facer preguntas, porque realmente non entendía moi ben como facer así en frío, sin ter un contexto real, como facer unha pregunta. Entón, nos intentábamos yo explicar polo dereito, polo revés, polo adiante, polo atrás, pero non había maneira. Facía cousas extrañísimas que non se correspondían con nada. Ata que de repente, en un momento dado, entrou a súa neta pola porta, ela deu media volta e díxolle: "Queres chocolate?" E entón dixemos: "Iso era o que queríamos." Exactamente. Menos mal que estaba desde o libro. Eso como cando che din: "Se espontánea." A mí me din: "Se espontánea", xa pifiarros máis. Con siquita, con gong, con siquita. Con siquita, con gong, con siquita. Con siquita, con gong. Estamos cubrindo a rolda de prensa do eminente etnolingüista Vicentini, que está a comunicar os seus importantes achados. Escoitamos. Podo concluir categóricamente que hai idiomas como inglés onde unha dobre negación é unha afirmación, pero que non existe ningunha lingua no mundo onde dúas afirmacións impliquen unha negación. Sí, sí. Efervesciencia. Tan fundamental como ter datos correctos e saber interpretalos. A entoación é fundamental. Pode cambiar totalmente o sentido dunha frase. Sí, a entoación realmente é parte da dificultade do seu estudo, está afectada polo noso carácter, pola nosa actitude ante as cousas, polos sentimentos que expresamos, pero ademais tamén polos significados lingüísticos que queremos transmitir a través dela. Entón, moitas veces é difícil xebrar todos estes significados, todos estes valores que están na melodía e só en tres parámetros acústicos que son frecuencia fundamental, duración e enerxía. En eses tres parámetros entran en xogo aspectos que son estritamente lingüísticos con outros que entran dentro do extralingüístico ou paralingüístico. Necesitades datos, colledes os datos físicos do son. Poderíamos ao mellor facer unha analoxía de que a frecuencia fundamental é unha nota, do, re, mi, fa, estamos falando tercios dunha escala, estamos a falar que a enerxía é, se o facemos a máis alto volumen ou máis baixo volumen, cando falamos de outro parámetro que era a duración, estamos dicindo se é unha negra, unha corchea, unha semifusa. Exactamente. Ese sería música, totalmente. É música, completamente música. O que pasa é que é unha música que se utiliza con moitas funcións, pero é basicamente iso. Agora que estamos con SMS, WhatsApps, a necesidade de utilizar emoticonos, e poñer que estás chiscando un ollo e todas estas cousas, é un remedo da falla da entoación. Da falla da entoación, probablemente tamén da falla da kinésica, non? Da expresividade, dos xestos, dos movimentos, porque hai unha grande cantidade de información que transmitimos xunto coa que é estritamente lingüística. Moitas veces pensamos que a lingua é gramática, simplemente, pero que a lingua é moitísimo máis que iso, porque a lingua é sobre todo comunicación, e para a comunicación necesitamos moito máis que suxeitos, predicados e morfemas, non? Necesitamos tamén entoación, expresión, actitude, ao final a comunicación nun sentido máis amplo e máis complexo. Temos aquí
algúns exemplos de como son esas informacións no atlas lingüístico. O soldado Folgazán falaba co cabalo? O soldado Folgazán falaba co cabalo? Esta é unha destas frases que utilizades vos, que son un tanto curiosas. De laboratorio. De laboratorio. Neste caso, a importancia que ten estudiades as interrogativas. Sí, as interrogativas son moito máis interesantes que as enunciativas por moitas razóns. Por unha parte, está demostrado por outros estudos que nas interrogativas é onde normalmente se conservan máis as características dialectais, digamos, aqueles aspectos que se conservan nas distintas segundas distintas áreas, mentres que as enunciativas, sobre todo as que se estudan en laboratorio, que son enunciativas neutras, tenden a ser moito máis iguais, non son os dialectos do galego, sino que se collemos todos os dialectos románicos, pois son tremendamente parecidas. E onde se atopan as diferenzas según os lugares? Moito máis nas interrogativas. Probablemente hai unha razón de tipo pragmático, é que nunha enunciativa podes engadir moitísimos significados de moi diverso tipo. En cambio, na interrogativa sempre queda o valor ilocutivo que é que ti estás demandando unha determinada información. Esta informante de Carballo dixo a frase así, e logo vos atedes que estudar. Pero, como decías antes, non estudar esa frase así, senón que a convertides en música. Seguro que escoitamos esa frase, esa reducción, e dicimos, pero é exactamente o mismo. Imos escoitalas superpostas. O soldado Folgazán falaba co cabalo. O soldado Folgazán falaba co cabalo. Agora sí que xa se me xuntan. E temos aquí, moi calada, Adela, porque aquí onde xa entra en xogo, xa temos datos, aquí xa podemos, con datos hai estatística, estamos no ano internacional da estatística e aí xa ti xa podes aí meter man. Pois a verdade é que sí, unha vez que pasamos, digamos, do arquivo orixinal de son a eses pitidos, realmente o que temos son información numérica, números que nos evalúan a duración, a frecuencia e a enerxía que se pon en cada unha desas vogais. E a partir desa información somos capaces de contabilizar numéricamente cal é a diferencia que hai entre unha desas entoacións e outra distinta. Podemos valorarlo e asignarlle un valor que nos indica se son entoacións similares, dúas que comparemos, ou se son moi diferentes. Ti creas aí, non sei, se un algoritmo aí, metes a fórmula, metes os datos no ordenador, e con eso podes construir uns mapas moito máis precisos. Exactamente. Podemos comparar concretamente para esas dúas curvas que estemos considerando, asignarlle un valor de correlación, é dicir, de como se asemellan dúas curvas de dúas intuacións de dous informantes distintos. E a partir de eso, pois podemos facer establecer grupos de puntos, de localizacións, onde a intuación é máis similar que noutras áreas de Galicia. E o que vedes é que hai un galego común que abrangue a maioría do territorio, pero logo hai zonas singulares, as Rías Baixas, Camelle, que son máis diferentes. O que ti dicías, que vos matemáticamente atopades, bueno, matemáticamente, logo escoitando, verémolo, diferenzas notables. Exactamente. Digamos, é un pouco a combinación da parte dos filólogos lingüistas que entenden, digamos, cal é a diferencia e poden tratar de analizar cal é a orixe lingüística desa diferencia, e despois temos a parte da estatística da matemática que permite cuantificar exactamente en termo de números, como de diferentes son unhas entoacións doutras. E coido que na hora de interpretar, e logo volvedes outra vez a entrar os lingüistas, atopades, eu coido con a sorpresa cando me contabades antes os datos, que bueno, si temos o galego das Rías Baixas ou de Camelle, que o mellor pode asemellarse máis a un estándar de pronunciar do portugués, hai zonas de Portugal como Algarve que se asemella máis ao galego estándar. Sí. Esta metodoloxía, que é unha metodoloxía cuantitativa, o que busca precisamente facer unha dialectoloxía cunha base, digamos, máis obxectiva, non? E facendo este estudo, por exemplo, os datos están apuntando a que hai proximidades entre variedades deste galego común que é tan característico da pronuncia do galego con realizacións que aparecen no Algarve e que, polo tanto, podríamos facer unha interpretación histórica de unha unidade
da prosodia galega e portuguesa histórica e que se fragmentou por diversas vicisitudes históricas, moitas delas como coñecemos, como por exemplo a importancia que tivo na conformación do portugués Lisboa e todo o que supuxo esa, as innovacións lingüísticas da, da capital. O sea, que aí probablemente cando teñades máis datos aí podemos atopar ata sorpresas sobre como se está conformando históricamente ese atla de pronunciación do galego e do portugués, e de ver eso como zonas xeográficamente moi separadas comparten a mesma pronuncia, que é unha, para min, supón unha verdadeira sorpresa. Pois sí, evidentemente van ser precisos moitos máis datos. Estes son datos preliminares do, do estudo que estamos facendo. Hai que ter en conta que esta, esta rede comeceu, leva moi pouco tempo, levamos moi pouco tempo traballando nisto, e polo tanto van ser precisos máis datos. Sempre son precisos máis datos. Eso sempre fai falta. Es que os estatísticos sempre piden datos. Queremos sempre máis datos. Elisa, se un secuestrador les deixa nun contestador automático unha mensaxe para pedir un rescate, que se anden con ollo contigo, porque se escoitas a grabación en dous segundos eres quen de dicir de onde son estes individuos. Mira, alguna vez chamou a policía ou FBI ou algo para pedir os teus servizos? Ainda non. Ai, sería unha serie moi, moi, moi... Atención, Televisión de Galicia, unha serie moi boa, unha filóloga investigadora de... Bueno, podría ser, porque a cabeza de Elisa, cando alguén fala, está transcribindo fonéticamente todo o que di, e seguramente está dicindo este de por aquí, pode ter influencias de lá, ou equivoco. Bueno, un pouquiño de iso hai. Creo que ese é un defecto de todos os lingüistas, que temos así un analizador na cabeza. Non o podemos evitar. Mierda, Adela, ti estás traballando con filólogos todo o día, A verdade que sí. E a tribu dos filólogos é moi distinta a tribu dos matemáticos. Facedes chistes de filólogos. Pois a verdade que sí. Sí, teñen algunha manía así especial. Ui, detectan perfectamente si faz as vogais abertas ou pechadas. Ese é o primeiro test. Ese é o primeiro test. E despois, unha vez superado. Unha vez superado, sí que de algunha vez que outra din... Eso non se di así en galego, Estás pronunciando mal. E os matemáticos? Bueno, os matemáticos sempre están pedindo máis datos. En xeral, portanse ben. Parece que non hai conflito, Manuel. Non hai conflito. Aquí non ha... Polo non, menos no, aquí... Deste fío non podemos tirar. Deste fío non podemos tirar. Mira, Elisa, outra vez. Hai persoas que se están 4 días fora e se lles pega o acento madrileño ou andaluz, e hai casos no que é ao revés. Xente que fale a lingua que fale, sempre fai co mesmo acento. Isto porque é algo xenético, podense adestrar os acentos. Teño un lío moi grande na cabeza, hai que ter un oído especial. Ben, esa é unha cuestión bastante, bastante discutida, porque, por exemplo, sábese que os bebés, o primeiro que aprenden e que perciben, son acentuacións. Entón, parece que o lógico sería que todos se nos pegasen moito as acentuacións. O que ocorre despois, o que demostran os datos, é que non é tan así, porque unha vez que adquires a túa entoación, estás nun entorno donde esa entoación se produce, non é tan fácil cambiala. Entón, por exemplo, vese, o que comentábamos antes dos datos do galego e do portugués, hai que ter en conta que a fronteira política que separa a Galicia de Portugal ven xa ou iníciase xa no século XII, e, sen embargo, seguimos atopando similitudes nesa entoación. O sea, que a entoación é como un ADN lingüístico, de algún xeito tamén. De alguna maneira, parece que é moi renuente o cambio lingüístico, así como hai outros aspectos. Por exemplo, fixádevos no léxico, é facilísimo que incorporemos ao noso léxico palabras de outras linguas, actualmente do inglés ou do español, no caso do galego, e isto incorpórase con moitísima facilidade, e aparecen e desaparecen tamén con moita facilidade. Pero, en cambio, parece que a entoación non se cambia, nin aparece, nin desaparece con tanta facilidade. Entón, esta percepción que temos de que ás veces se nos pegan moitos acentos, ou mellor é unha cousa bastante superficial, pero que, no fondo, non é tan fácil que o cambiemos.
E impepinablemente a estadística axuda moito a facer este tipo de valoracións e estudos, non? Pois claro, en canto transformas calquer cousa, se xa entoación, se xa léxico, en datos nun ordenador, podes aplicar técnicas estatísticas para establecer conexións, evolucións históricas, modelos de distribución, etcétera, etcétera. Encántame esta simbiose. Sí, sí, es que logo ademais facedes a proba do algodón, porque analizades grupos de diferentes sitios, parroquias, falantes, esas entoacións, establecedes as vosas similitudes e diferenzas, e logo, cando xa tedes a teoría sentada, decís, bueno, vamos a ver se isto funciona, imos volver outra vez a demandar informantes, e lles poñemos un audio, e lle dicimos, isto é o que se fala na túa zona. Así conseguides máis datos. Exactamente. Non só conseguimos máis datos, sino que nos sirve para valorar se as diferencias que vemos numéricas no análise teórico dos datos orixinais, a xente da rúa é capaz de percibir esa diferencia, esa entoación distinta, ou é algo que si detectamos nos números, pero que a persoa da rúa non é capaz de detectar co seu oído. Son estes test perceptivos que é importantísimo co oído, porque é unha cousa que os especialistas se quen de identificar estas sutilezas, e outra cousa, os falantes, que son, ao fin e ao cabo, quen fan a lingua, que valor lle dan a todo isto. Imos facer un concurso, imos deixar, estender as nosas redes, na rede de redes, no noso Facebook, imos facer un concurso, imos facer un remedo deste test perceptivo. Imos escoitar tres entoacións de tres preguntas, de tres interrogacións de diferentes zonas de Galicia. Pero non imos poner a frase orixinal, sería moi doado. Imos facelo aquí científicamente, imos poñer esa reducción musical, imos poñer a música, e logo, pois, os nosos ointes de efervesciencia, o que tedes que facer é poñer a letra, decir de que sitios son. Imos decir os sitios, van a estar en orden aleatorio, ou non sei se pseudo aleatorio, o único que hai que facer é escribir o noso Facebook e decir a primeira corresponde a esta zona, pode ser de O Grove, O Barco ou Camelle. Entón, imos poñer corte 1, corte 2 e corte 3. Con prefacer, o único que hai que facer é escoitar os tres con moita atención os tres cortes, estarán colgados no noso blog e no Facebook, e asocialos, lembramos, poden ser do Grove, do Barco ou de Camelle. A primeira incógnita é esta. Ímolas escoitar dúas veces cada unha. Esta será o Grove, o Barco, Camelle. Este foi o corte 1. Corte 2. E aí vai o corte 3. Moita atención. Non é doado. Aquí non poñemos as cosas doadas, pero a nosa audiencia é, bueno, danos mil voltas. E seguro que hai moita xente que o sabe. Pois nada, entrade no noso Facebook e poñede, podes volver a escoitar, corte 1, corte 2, corte 3, asignade O Grove, O Barco ou Camelle, e entre os gañadores sortearemos un libro de divulgación científica. Estamos facendo agora esta entrevista, pero se en vez de facela agora fixésemos dentro dun mes ou dentro dun mes e medio, o mellor non a poderíamos facer, ou polo menos non a poderíamos facer coas persoas que aquí están. Pois sí, a verdade é un pouco de pena nos dá, porque estamos acabando a rede, que acaba xusto dentro de un mes, e bueno, isto pasa como con todas as investigacións, cando parece que un comeza a topar cousas interesantes e futuras líneas de traballo, acábase o que... O que se tem? Bueno, Adela está sendo bastante xenerosa, pero aquí o problema non é que se acabe a rede, porque a rede tiña unha determinada duración e había un financiamento para unha determinada duración. O problema é que onde está o financiamento alternativo e que nos permita continuar con esta investigación. E o problema é que temos persoas tan formadas como Adela e como moitos outros investigadores, persoas nas que evidentemente está o seu talento, a súa capacidade, o seu traballo, pero que tamén está o investimento do Estado, o investimento dos impostos de todos os cidadáns. E se non hai financiamento para a investigación, o único que estamos facendo é tirando pola borda todo este esforzo, todo este traballo, pero tamén todo este diñeiro que os cidadáns puxeron para contribuir á formación de Adela e de persoas como Adela. Isto é investigación sen rede. Que o gallá poidamos, pois sí, ir tecendo estas redes
para que a investigación, o coñecemento siga indo adiante. Seguro que todos quedamos con ganas de saber máis e de que investigacións como estas cheguen a bo porto. E de seguro que haberedes de conseguir. Moitas grazas por acompañarnos esta tarde en Efervesciencia, unha matemática e unha filóloga que comparten mesa, comparten despacho, comparten investigación e que amosa como xuntando coñecementos diversos se consigue crear unha investigación mellor e máis orixinal. Pois grazas Elisa Fernández Rei e Adela Martínez Calvo por subir ata os estudos da Radio Galega. Gracias a vos.